Os libros enchen xa os andeis da nova biblioteca Rosalía de Castro de Vilagarcía. As novas instalacións botaron o xandar coincidindo co Día do Libro. Sí que un día teño que definilo de moitísima ledicia para a nosa cidade porque é algo que levamos esperando moito tempo, moi demandado por moitos estudiantes principalmente, que Vilagarcía tivera unha biblioteca acorde ás necesidades que ten unha cidade como Vilagarcía. A nova biblioteca está na Rúa Castelao, no espazo que antes ocupaba o Liceo Casino. Hoxe os primeiros usuarios facían uso das instalacións, ben buscando algún libro ou empregando as súas salas de lectura para estudar. Tamén, como non, moitos curiosos que aproveitaron a súa apertura para ver como quedara a conversión do espazo. A proba é que había tantas ganas de poder abrila e tal, que xa hai moitos rapaces estudiando e, sobre todo, hai moita xente, moitos veciños e veciñas que non viñeron coa finalidade de estudiar ou de ler, polo menos no primeiro día, sino que viñeron a curiosear, e a verdade é que recibimos moitas felicitacións por este resultado. Varela salienta o importante investimento de 1,7 millóns de euros. Destaca a axuda da anterior Deputación de Carmela Silva e que tamén houbo que botar man dun préstamo que, lembra, non contou co apoio de certos grupos da oposición. Para eles lanza esta mensaxe. Non sei se vendrán a facerse fotos ou non, pero a realidade é cando teñen que arrimar ombreiro para apoiar a implantación de servicios públicos na nosa cidade, nunca podemos contar con eles. A apertura da biblioteca chega logo do traslado de 55.000 exemplares das antigas instalacións a estas. Tamén está aquí a colección infantil, no tempo que se tarda en reformar o espazo para a rapazada que se vai habilitar no Salón García. A idea é dicir, temos moi claro que hai determinadas actividades pensadas para os nenos que non se van a poder realizar en esta biblioteca. É necesario facer reformas na outra, se encargou o anteproxecto e evidentemente que a biblioteca infantil, a parte dos máis pequenos, este noutro lado para que as molestias sexan as mínimas posibles. Pero de momento, mentras non este reformada a outra instalación, pois estarán aquí e trataremos de convivir. Cando esa reforma sexa unha realidade, este espazo infantil da nova biblioteca será destinado a outros usos.